Moi boa tarde, moitísimas gracias amigos e amigas por achegarnos. Cando pensamos este ciclo que chamamos Repensarmos a Revolución, o que é o centenario da Revolución Rusa, hai nada un par de días, o 7 de novembro no noso calendario pola mañá os bolxeviques entran no Pazo de Berlín, e así comenza o que seguramente é o feito máis importante histórico do século XX, non? O que modificou moitos xeitos de pensar, de ser e de facer, non? Entón, nos queríamos que neste centenario da Revolución Rusa facer un ciclo de conversas non exclusivamente históricas, sino que tamén o tuvemos histórico, falando de como era a Galiza dese tempo, do tempo da Revolución Rusa, pero queríamos facer tamén un pouco coa vista no presente, nos chamamos repensarmos, non, a Revolución. E vas axudándote de xente que te axudan a facer ese programa, e un deles foi Lois. Lois Diegue dime, tedes que ter, aí a Claudio López Garrido, que ven de traducir o del retrato do colonizado, e nós pensamos que o momento, a verdade que falei con Claudio, que o momento podería ser en calquera das actividades que íbamos facendo dentro deste ciclo. Pensamos que era mellor dentro do ciclo porque de algún xeito tamén este libro con décadas en riba del, pero é tamén un clásico, polo tanto, no seu momento foi un libro verdadeiramente revolucionario que segue a ser hoxe. O certo é que hoxe está en un libro descatalogado tanto en portugués como en castelán, por lo tanto era importantísima esta traducción, este retrato do colonizado que de algún xeito, que xa digo, volvo a repetirme un pouco, pero esa idea dos clásicos que sigue sendo as respostas para hoxe, como colonizado se pode enfrontar a colonización, e que de verdade non existen máis que dos xeitos, ou a sumisión ou a rebeldía, calquera postura intermedia non é de verdade. Por lo tanto, que nos serva, graciñas Claudio por vir, que nos serva tamén o que hoxe aquí escoitemos, aqueles de vos, o que vedes temos ainda algún exemplar, mercalo, pero de calquera xeito, seguramente tamén o atopemos nas bibliotecas, e se non atopamos, pois é ben decirlo ali, que o merquen, pero creo que é un libro básico sobre a opresión, e deso necesitamos saber tamén para recoñecelas. Eu, cando pensaba decir aquí un par de palabras, vos iba a decir, quizás os que estáis aquí os sabedes, non, que teñen en común, pero eu vou deixar que o conte, non, ese momento da historia que moitas veces desconocemos e que seguramente tuveron moitos momentos en común, pero eso foi importante e foi tremendamente revolucionario. Este ciclo, esta é a penúltima das palestras, o rematamos os xoves 24 con Jorge Álvarez Yáñez, e que falará tamén da Revolución Rusa e da Revolución do Occidente desde o punto de vista de Gramsci. Entón, vos convido, xa sabedes a toda a actividade, se alguén de vos non é socio, nos quere deixar aí o seu correo electrónico, nos vos mandamos toda a actividade. Cando queirades, Lois, graciñas, grazas que vai. Moi ben, María, grazas a ti, e grazas á asociación, porque pareceme que é un ciclo moi interesante, ainda con esa palabra revolución, que non era o mismo nos anos 70 que nos 90 que neste momento. Hai que ver simplemente analizando esa palabra como foi mudando todo o sentido das cousas, e de tantas palabras. Eu, a verdade, que estou moi contento, primeiro, pola vosa presencia, e despois por estar ao lado de Claudio, porque pasamos momentos da historia do nacionalismo pois realmente moi complicados, e que neste momento estánse repetindo, curiosamente, porque a unir este libro do retrato do colonizado, co cal nos anos 70 comezamos a loitar, era a Biblia de Castelao, era o Sempre en Galiza, e despois, cando saiu este libro, nun momento en que as colonias francesas se estaban revoltando e que os partidos, contextualizando, que é interesante, os partidos, o Partido Comunista Francés, os partidos europeos de esquerdas comunistas e tal, estaban totalmente en contra dos movimentos revolucionarios anticolonialistas. E este libro, de algún xeito, foi, pois, oscurecido bastante desde esa perspectiva. Eu acordome en Lugo, cando o liamos este libro, que empezábamos a facer as primeiras reunións,
e que estábamos admirados, porque ao ler o libro íamos vendo como exactamente eso, as diferencias lógicas das culturas e dos países, estaba ocorrendo tamén na Galiza. E a primeira batalla, e iso pasou a nivel de Galiza, que tivemos que facer para introducir o nacionalismo foi loitar contra o Partido Comunista de España, hasta tal punto que as reunións que había e as que coñecía eu cos traballadores de Astano, cos traballadores das fábricas, dos talleres, dos obradoiros que había en Galiza, o Partido Comunista facía reunións cos traballadores e traballadoras que falaban en galego, facías en español. É dicir, que foi tamén un momento no que a introducción do propio idioma era unha cousa extraña, porque non se levaba precisamente naquel momento en que cambia desde a República, a Guerra Civil, e despois os primeiros momentos da historia en que o nacionalismo comeza un pouco a moverse. Así que agora, neste momento, volve o tema da Constitución. Claudio Garrido, Bautista Álvarez, de moito sentimento neste momento, moito recordo deses momentos tristes da vida, e que parece como se se caesen mundos enteiros de moita batalla, de moita loita, irrecoñecível no sentido de non é recoñecida, aínda non é recoñecida, e entón aparecen momentos da historia dunha batalla moi profunda de rapaces e rapazas naquele momento, aboiños e aboiñas xa neste outro. Pero naquele momento estaba xa ca Constitución, en tanto acaba xa, non acaba, sino que se despraza a outros meios o propio franquismo, ven a primeira redacción da Constitución, todo aquel debate, e ven a votación. Nós votamos en contra da Constitución, igual que os vascos, que aí houve tamén bastante batalla, e os catalás, que se adoptaron bastante ao respecto. Pero esa votación en contra, cando por primeira vez, nas primeiras eleccións que hai, nas que se presenta o nacionalismo, ou unha parte, porque había outra tamén, que se chamaba Bloque Nacionalista, Bloque Nacional Popular Galego, Partido Socialista Galego, do que era prácticamente o representante maior, pois Claudio, e hai esa unión a través de toda outra historia tamén, pois, cando na primeira sesión, non é na primeira sesión, porque realmente Claudio Bautista e eu pasamos un ano, iniciábase toda a historia do Parlamento galego, por lo tanto, o primeiro ano foi estudar como nos íbamos a organizar, como iba a ser o regulamento dese Parlamento, primeiro Parlamento de Galiza. Nós, automáticamente, durante todo ese ano, que foi un ano que durou todo ese traballo, nós batallamos moitísimo para que non se puxera un dos artigos que se acabou poñendo por maioría, que era a obrigatoriedade de xurar ou de prometer a Constitución. Nós, despois de debates nas propias organizacións, decidimos que non vamos a pasar por eso, primeiro, porque a Constitución ten algúns artigos antidemocráticos totalmente. Por exemplo, a única fórmula económica que se pode dar neste país é a economía libre de mercado. Hai outras constitucións que non definen taxativamente, porque en momentos da historia pode introducirse outro esquema económico. E esa era o razonamento que nós facíamos naquele momento. Outro tema, o da lingua, 3 pilares básicos para nós. A lingua quedou, como estamos vendo neste momento, como algo folclórico, moi pouco renovada da perspectiva franquista última de ser, bueno, unha cousa de pasar pola casa e punto. E depois o outro tema era o da soberanía, o dereito de autodeterminación, o dereito das nacións que había no Estado español, que evidentemente foi eliminado. Ese foi o debate e, de unha forma cobarde, eu creo que o Parlamento galego sigue tendo esa mancha que chegou ao extremo de 3 diputados que fomos elixidos polo povo galego, polo tanto, só nos pode eliminar o povo galego, fai unha reviravolta legal,
totalmente desacertada, non acertada incluso en términos legais, a pesar de que foi aceptada polo Tribunal Constitucional, e vótanos porque non queremos darlle pleitesía á propia Constitución. De fondo, cal é o debate? O que nega a Constitución. Cal é o debate neste momento con Cataluña? Non é se é legal ou non é legal. É se unha Constitución permite ese dereito democrático á soberanía. Por lo tanto, todo ese bosque de palabras de inquina, de odio que está introducindo toda a prensa, todos os medios de comunicación españoles, é impresentable en términos democráticos. O problema é se un país, xa non falo a nivel individual, pero o problema é se a nivel colectivo un país que nese momento ten maioría decide declarar a independencia. E ese é un dereito democrático. Se hai unha lei que non o acepta, entón como loitaron neste contexto da historia dos colonizados de Albert Memmi, do retrato colonizado, as constitucións europeas que estaban machacando tamén aos propios súbditos que tiñan nas propias colonias. Como evoluciona o mundo se quere aceptar constantemente unha legislación que é do amo? É imposible que haxe evolución. Por lo tanto, hai momentos en que a xustiza está por riba desa legalidade, e esa legalidade está imposta realmente polo franquismo, polos neofranquistas e todo o españolismo que despois se vai desenvolvendo nese aspecto. Así que son dous momentos, curiosamente, que se unen na mesma perspectiva. Hoxe, un goberno dunha nación que declara a súa soberanía está parte no cárcere e parte no exilio. Din que non son presos políticos. Entón, que son presos políticos? Está parte no exilio e parte nas cadeas españolas. Esa é unha cousa así. Entón, como resolvemos, como van resolver ese conflito? A verdade é que se abre un momento moi interesante tamén para o propio país, para a propia Galiza, porque eu, se hai algo que lle vexo positivo dentro deste bosque de barbaridades, é que de algún xeito se está levando por primeira vez este debate profundamente a toda a sociedade. É o único aspecto que lle vexo. Por lo tanto, eu lembro naquele momento, é unha das cousas que teño da historia, pois como unha película que me queda grabada no cerebro. Lembro naquele primeiro Parlamento, porque non había prácticamente espacio físico ainda feito para o Parlamento, despois foron creándose varios, e era o segundo, porque iniciáramos no Palacio de Xelmire. Entón o segundo era pois ao lado da Praza do Obradoiro, e en San Clemente, e aí cando piden a xura un por un de todos os diputados e diputadas, vámonos levantando e vamos dicindo: eu nin prometo nin xuro, porque son demócrata e defendo a liberdade nacional e social de Galicia. Eso, hoxe, sigue tendo tamén tabú e sigue estando prohibido. Bueno, é xa para recordar ese momento que me parece moi interesante dentro da nosa historia, e tamén a Bautista, verdad? Un dos grandes parlamentarios era Bautista Álvarez, desconhecido por todo mundo, e outro, o seu humor, Claudio López Garrido, que era moi loado tamén polas chispas que tiña, moi loado como as revistas, unha das revistas que fixo con outros compañeiros, aquel Xo e antes Can Sendono, que lóxicamente as xeracións de agora non teñen ni idea, pero era o respiro humorístico, satírico de todo o que estaba pasando con Fraga, por exemplo, naquele momento. Así que eso foi unha parte tamén da historia moi bonita. Bueno, Claudio de Vigo é asentado na Coruña a través dun traballo moi interesante que fixo no Centro de Investigacións Agrarias de Mamegondo. Hai unha parte moi interesante de Claudio, e eu sempre valorei moito, e na batalla do Parlamento tamén,
que es experiencia en agricultura e en todos os temas que teñen que ver o leite, incluso o dos incendios, incluso todo o que está pasando neste momento, que está moi estudado por él en moitísimos artigos. E despois en dúas obras fundamentales neste sentido, ver como desde a nosa perspectiva, desde a nosa idea, desde o magisterio dos técnicos que teñen, que neste caso é como el, ese libro que se chama Estructura Productiva da Agricultura na Montaña de Lugo, que é de 1987, ou este outro de longo o título, A eficiencia técnica das explotacións leiteiras na comarca interior da provincia da Coruña, influencia da concentración parcelaria, que é do 2003. Bueno, ese traballo, evidentemente, levouno, cando foi a etapa do bipartito, do bloque do Partido Socialista Obreiro Español, a ser o subdirector xeral de Formación e Transferencia Tecnolóxica da Consellería de Medio Rural. É unha pena que non estivera neste momento, por lo menos para decir algunhas cousas, sobre todo o conflito dos incendios e as grandes mentiras e os grandes negocios económicos tamén que hai detrás dele. Así que nada, Claudio, para vos sería moi bonito tamén despois falar un pouco a idea que temos, que podemos ter da historia. Hai moita variedade, hai moito descoñecemento tamén. Os países colonizados pasan dentro das características fundamentales pola historia que se borra, que se vai borrando. É un conflito grande, pero máis grande dese conflito é se as propias víctimas borran a súa propia historia. Daquela poderemos facer moi pouco. Así que para corrixir esas cousas temos hoxe o traductor. Traducir tamén é crear, de algún xeito. O traductor deste libro que moveu todas aquelas xeracións dos anos 70 nun momento en que se estaban revoltando as colonias dos famosos imperios europeos, hoxe, desgraciadamente, unidos. Claudio, adiante. Gracias, Lois, por la presentación y gracias a todos vos por la vosa presencia y a todos a Asociación Cultural por darme a oportunidade de presentar este libro que en realidad está pensado para ser feito moito antes, pero despois pareceu que podía encuadrar dentro deste ciclo. Eu non estaba moi seguro porque en realidad parecía máis ligado o ciclo a Revolución Rusa e isto trata máis ben das rebelións coloniais, non? Eu son traductor deste libro por un rebote, bueno, non me conto a historia, pero o importante deste libro, como decía Lois, é que, claro, é un libro que inician, ainda que apareceu no 66, inicialmente foran dous traballos diferentes que se foran publicados en 1957, un na revista Esprit e outro na Carlos de Dernas, que era a que levaba, a que dirixía Jean-Paul Sartre, non? Este libro tuvo unha grande repercusión naqueles tempos. Eu coincido co que di Lois, en que para min, despois do Sempre en Galiza, quizá foi o libro que máis me influiu e máis me descubriu, non? E isto non foi un caso, digamos, no meu caso, no caso do nacionalismo galego en xeral, porque digamos que isto era casi como de obligada lectura, non? Porque isto deuse en todo o mundo, non? Este libro, cando Jacques Todern o convirte en libro nos anos 66, porque isto eran antes dos artigos distintos, se difunde, sobre todo en todas as colonias
africanas francesas, porque sí é certo que a súa visión dá unha visión do colonialismo francés en África, claro, non ten nada que ver co inglés, pero o autor chega a mostrarnos un mundo que é recoñecível pois para prácticamente todos os colonizados do mundo. Entón, isto, o mesmo en Xapón, que é unha cousa curiosa, como en Canadá, o sea, en todos os países ten unha repercusión tremenda. É un libro que, bueno, traducido sexa máis de 20 idiomas. O curioso, pois, a pesar do seu pequeno tamaño, é un libro que é prohibido, que é confiscado pola policía en todas as colonias, e hoxe, bueno, cando o lemos, parece inconcebible, mas non é así, porque en realidad a importancia, como decía o propio Meni, non é o que os colonizados pois non soubesen xa, senón o feito de que ao ler ese libro sentían máis legitimada a súa loita, non? Debo dicer que a trayectoria de Meni non ten nada que ver co que foi este libro. Este libro é un Meni xoven, é un Meni que marcha de Túnez para Francia, e non ten nada que ver coa súa posterior obra, non? Ele é un home, ele é xudeu, digamos que entre as minorías que existen na Galicia, hai moitos, pois hai unha minoría española. Cando chega a independencia dos homes que parten, non é un home que se compromete despois da independencia do país, como foi Fran Fanon en Arxelia, non? Fran Fanon é o seu libro Os Condenados da Terra, é a outra referencia daqueles tempos que leímos todos, porque vai ser un libro moito máis político. Tamén foi introducido por Sartre como este, con unha introducción moi boa. Eu creo que realmente a introducción que fai Sartre a este libro, pues, eu creo que é o prólogo que todos os autores quixeran ter, non? Nos aquí, pues, chegamos a conocer o sea, a primeira edición é Cuadernos para o Diálogo, que eso xa, bueno, onde vai que desapareceu, non? Que foi no 71. E a Portugal isto non chega hasta depois da revolución do 25 de abril. Claro, era unha potencia colonial, era unha metrópoli, e este libro estaba prohibido. Unha vez que triunfa o 25 de abril, pois xa no verão este libro pois é publicado, non? Unha das cousas importantes deste libro, xa digo que parte de ser prologado por Sartre, o que lle deu sempre unha gran relevancia, pois tamén a súa versión inglesa foi por Nadine Gordimer, que era unha africana que estuvo moi foi premio Nobel de literatura, pero que sempre estuvo comprometida coa loita por os dereitos civiles e contra os foguetos, non? Contra o racismo, non? Pero quizá o fundamental é que no momento en que se publica, pues, está vigente a Guerra de Arxelia, non? Neste sentido, eu, pues, no fácil que fixen para ela a petición da editorial, pues, quixen contextualizar, porque este libro non se entende sin o momento no que se publica, non? A Guerra de Arxelia é quizá a guerra con maior incidencia ou con maior trascendencia en todo o mundo. Hai que tener en conta que Arxelia era un departamento francés, como pode ser Canarias, como pode ser Cataluña, hoxe, ao que facía referencia Luis Santos, cando se intentaba relacionar esa situación co actual. Entón, é a primeira vez que un departamento se independiza. Isto é como unha guerra atroz, non? Esa guerra tan atroz porque
bueno, Francia é certo que se descubriu que hai petróleo, que hai gas, pero nunca admitiu que tuvesen unha certa autonomía como despois fixo, non? Entón, isto degenera nun enfrentamento que, por un lado, foi, digamos, o laboratorio doutras guerras posteriores. Todo o que pasou coa tortura, todo foi, digamos, ensayado en Arxelia. O sea, os Estados Unidos aprenden dos franceses en Arxelia para aplicalo en Vietnam. O mesmo pasa despois na contrainsurxencia en toda Latinoamérica. Mais aínda, posteriormente, durante a dictadura en Argentina, no Cono Sur, os asesores dos torturadores son franceses. Todo eso que vimos en Chile, en Argentina, de lanzamentos da xente viva desde os helicópteros ao mar, eso faise antes en Arxelia. Todo eso foi ensayado ali. Foi unha cousa tan escandalosa que os propios franceses, os propios soldados franceses chegan a dizer despois da guerra contra os nazis, da guerra mundial, que eles superaron os nazis, non? Unha das cousas curiosas é que, claro, isto é xeral. Non só torturan os soldados, os oficiales, son os propios generais os que chegan a torturar e incluso o declaran. Hai, podedes entrar en YouTube, hai incluso esas declaracións recollidas. Hai incluso algún general que chega a probar antes as torturas en si mesmo antes de utilizalas cos arxelinos, cos independentes. Unha das cousas curiosas é que a veces non se ten en conta o Frente Nacional de Liberación de Arxelia, estimase que serían 400 militantes. En Arxelia había establecidos máis dun millón de franceses daquela, non? Posiblemente, se daquela se fai un referéndum, a maior parte dos arxelinos, incluso dos nativos, serían os partidarios de seguir sendo franceses. Agora ben, a forma en que Francia enfocou a represión acabou generando unha crise que foi a Cuarta República e acabou incluso coa conciencia, digamos, generalizada no país e finalmente coa independencia. Unha das ensinanzas máis importantes é o papel que xoga a esquerda naquel momento. Son os socialistas, os que están no poder, os que en ese momento, digamos, dan carta blanca ao exército francés para esa represión brutal que se vai facer. É o apoio do Partido Comunista, que non é a dereita. Nesto hai que ter en conta outro elemento, e é que, bueno, sempre hubo, o propio Meni fala no seu libro, digamos, ese receo que tiña a esquerda con respecto ao nacionalismo, non? Eso cambia no momento en que a Unión Soviética escolle a vía do socialismo nun só país, non? E despois vese que en todas as noitas de liberación nacional un dos componentes fundamentais é sempre o nacionalismo. Foi no Vietnam, foi en Cuba. Cuba non é socialista inicialmente. Pero naquele momento, claro, para moita xente, bueno, para moitos que están aquí sí que o poden recordar, as tropas do Pacto de Varsovia entran en Hungría. Nese momento, todos os partidos comunistas europeos apoian esa intervención. A voz aí discrepante de Albert Camus, que se convierte nun disidente, en eso sí que hai o primeiro enfrentamento con Sartre, e realmente quen ten aí a razón é Camus, pero eso queda esquecido, porque, bueno,
están precisamente nunha guerra que dentro das moitas anécdotas e episodios que se reproducen, un dos máis curiosos é a famosa represión de Setif. Acabada a Guerra Mundial, aí se fai en Setif, que é unha cidade arxelina, fais unha conmemoración da liberación dos aliados. Nese momento xa existe, digamos, unhas forzas organizadas, unha certa organización nacionalista. E nesa festa exíbese por primeira vez xa se exhibía antes, porque digamos, a bandeira arxelina é anterior, non? Sácase a bandeira da Arxelia. Eso acaba de enfrentamentos, e esos enfrentamentos chegan a unha represión tan brutal que o número de víctimas, porque aí intervene a aviación, a marina, calculase en 40.000. Unha cidade que non debía ser como Santiago, non? Pois é masacrado totalmente. Digamos que aí é realmente o inicio de todo eso. Esto digo porque a continuación desa masacre, o Partido Comunista, l'Humanité, o órgano do Partido Comunista francés, vese obligado a justificar esa intervención, porque eles apoian ao goberno socialista, dicindo que eso foron os tumultos provocados por agentes hitlerianos, non? E en ese caso, eso se mantén até que, digamos que, bueno, por fin os arxelinos acaban sendo independentes no 61, e aí sí que entra en crise toda a esquerda, e cando chega a intervención xa no 68 das tropas en Praga, que é a primavera de Praga, realmente todos os partidos comunistas aí sí que empezan, salvo, digamos, o caso de Fidel Castro, se dan conta de que non se pode seguir admitindo esa liña que se iña mantendo desde a Unión Soviética, e bueno, empeza todo aquilo do eurocomunismo, e non só iso, porque, claro, no 68 coincide o mai francés. Eu devo dicer que, ainda que eso é o que máis se fala, foi bastante máis folclore do que se non foi unha cosa como naqueles momentos se presentaba, que era a primeira revolución nun país capitalista, e moito menos. As consecuencias, se cada se notaron despois na forma do bacharelato en Francia e tal, pero o que realmente eu creo que influye máis é, digamos, a crise que se dá na propia esquerda. De feito, a nivel galego, unha das cousas sintomáticas é que o Partido Comunista de Galicia créase. É falso, non? É a necesidade do recoñecimento de que hai unha certa autonomía dentro do PC, porque en esos momentos xa aparecen as forzas nacionalistas en Galicia, non? Entón, créase esa... Porque, bueno, claro, por exemplo, o PGA, o Partido Socialista Galego, xa son do ano 64, non? Entón, créase unha sección que realmente hasta 1986, cando xa é Esquerda Unida, o Partido Comunista de Galicia non se registra como organización galega, non existe organizacións políticas, pero o que sí é certo que neste momento sí se dá a necesidade de adaptarse digamos, a realidades nacionais, porque sí existe un problema e están aparecendo organizacións de esquerda. Claro, o máis digamos, o máis famoso é o caso de Euskadi, a aparición de ETA. Por iso decía que si ten influencia, bueno, eu eso non coñezo, pero, por exemplo, o feito de que do nome da Unión do Pobo Galego, non? Sendo un partido comunista, pois o lógico é que se tivera denominado Partido Comunista de Galicia ou algo semellante. Sin embargo, é o FLN, digamos, o que inspira algúns dos promotores do partido, é a denominación, é unha denominación claramente diferente.
frentista, non? Entón, por eso eu dicía que a importancia moitas veces, porque hoxe, claro, todo o que foi a historia está negado, está manipulado, salvo aqueles que, bueno, pues que recordamos como foi todo este proceso, porque que non é como non lo explican na actualidade. Hoxe, por exemplo, o proceso de ETA, pues parece que foi había un grupo de psicópatas con un determinado momento que deciden empezar a asesinar xente bueno, para liberar os casos. Eso non foi así. Hai un proceso e influyen moitísimos factores e para explicar como se chegou a eso hai que ter todo eso de conta. Hoxe, eso todo se ignora, non? Pero se ignora nos aquí. Eso na propia Euskadi, non? O sea, porque naceu eso e despois incluso o que foi a adopción como as diferentes rupturas, todo eso é un proceso complexo que acabou como acabou, pero quero dicir que hoxe dáse unha visión simplificada, porque é unha visión simplificada de todo, pues, como o nacionalismo aparece como victimismo, non? Pero claro, o victimismo ese é o mismo, pues, cando unha violada vai a unha comisaría, pues tamén fai victimismo, non? O sea, non é tomada en consideración, ou moitas veces, incluso unha cousa, a ridiculizar, non? Pero esa falsificación da historia é o que fai que moita xente hoxe pues, acabe non entendendo o que está pasando, non? Cando se esquece a historia, pues non hai maneira de interpretar nada, non? De feito, unha das cousas que a mí me chamou a atención que este libro desapareceu, non? Unha vez publicada esas primeiras edicións, está absolutamente descatalogado. As versións que hai por aí, afortunadamente, hubo moita xente que escaneou o libro e o colou en internet, pero o libro sí foi silenciado, e tanto en español como en portugués desaparece. De feito, cando unha das cousas que chamou a atención, que eso supémolo cando hubo que pagar os dereitos de autor para a súa publicación, que non existía, todo o que existía era fantasma, non? Entón, digo isto porque nas reflexións que fai Meme, este é un tema que aborda, non? O da anexa cultural, digamos, o colonizado como un ser sin historia, toda esa imaxen que se vai construindo sobre o colonizado, pero que é unha obra do colonizador para xustificar e legitimar a súa actuación como colonizador, non? E o que se pretende, mediante unha mistificación, é o que o colonizado acepte e incluso chegue a asumir o seu papel como oprimido e como colonizado, non? Entón, todas estas observacións que fai Meme naquel tempo, pues realmente desenmascaran o que é a colonización. El non trata de facer un libro de economía ou de explicar un libro de estructuralismo, non. El fai unha cousa bastante máis simple, pero moito máis profunda, porque el, en casi toda a súa obra, digamos que tratou de mostrar aquilo que el vía directamente, non é, digamos, unha elucubración teórica. Pódese, digamos, criticar e discrepar de algunhas das cousas que di, pero el parte da súa experiencia como profesor no instituto en Túnez. Os retratos os fai a partir dos seus da xente que coñece. El xudeu, pero a súa nai é berber, el móvese cos nenos árabes, e despois, cando é maior, digamos, é profesor nun instituto. Entón, os seus compañeiros de traballo, el os analiza e con eso construye estes dous retratos. Son dos ensaios que son o retrato do colonizador por un lado e o retrato do colonizado por outro, non?
En estes dous retratos, moitas veces, claro, hai a tentación de pensar que validez teñen hoxe, non? Hai cousas que siguen tendo validez e outras, se non teñen validez é porque as circunstancias cambiaron moito, non? Digamos que no retrato do colonizado hai no retrato do colonizador, quero dicir, despois falarei do colonizado, hai unha cousa que obvia, non? Non existen os sistemas coloniales, non? Naquel momento existe un sistema colonial, existe unha administración colonial, un exército. Todo eso non o encontramos hoxe. Eso cambiou, digamos, a independencia e adquire unhas novas formas, que é o neocolonialismo, donde si se explota a colonia, sigue explotando os seus recursos, pero xa non se utilizan directamente as tropas, ni esa administración, nin hai eses colonos, non? Son os propios colonizados. É unha élite que é formada en Francia, que é a que asume a dirección. Nunca deixa de perder o control a metrópole. De feito, observamos hoxe mesmo, non? En todos os países de África Occidental, as tropas francesas siguen ali. O que pasa que Francia xa non é o que era. Necesita o paraguas estadounidense. De feito, non sei, se podemos mirar términos militares, numéricos, son todos esos movimentos que hai no Magreb, son realmente cousas pequenas, como unha potencia con todo ese potencial militar non é capaz de controlarlo. E nese sentido, esta base de Morón na frontera que o Estado español así medio con nocturnidade aprobou, é simplemente para permitir que os Estados Unidos cubran ese papel que hoxe Francia non pode soster, porque tampouco pode pagar, non? Que esa é, digamos, unha das conclusións na introducción que di Sartre, a introducción a este libro, que dice: esta guerra acabarase, perdemos, cando non a podamos pagar, non a podamos manter, e así é, que esa guerra non se pode manter, non? Entón, o que é o retrato do colonizador, pois, hoxe, digamos, non responde, explícanos moi ben o que era nestes momentos, está perfectamente explicado, e máis, incluso explica moitos dos comportamentos destas burguesías locais que sustituíron despois ao colonizador, non? Porque non fan máis que reproducir o que vían facer. Entonces, pois ese gusto por ostentación, eso vese hoxe en calquera deses países, non sei, calquera negocio que teñen certo cariño, pois se desplaza con motoristas, con sirenas, tal. Entón, ese gosto polo guato, esa admiración por estranxeiro, por visión do estranxeiro, ese desplasamento, porque realmente acaban convertíndose nunha especie de clase dirigente, asumindo todos os comportamentos do antigo colonizador. Claro, eso é, digamos, o que hoxe, cando lemos este libro, nesa parte, digamos que non se cumpre, porque xa non é así, pero sí era así. Eso é importante. A outra cuestión é que o colonizador en estes momentos, claro, existen esas multinacionales ou empresas no seu país, como pode ser Francia, sin estando ali. Pero os que están son técnicos, xa non é esta xente que nos presenta Meli, que, digamos, a parte máis interesante, cando fala do colonizador de esquerdas, que é unha persona que ten conciencia de esquerdas, cando se dá conta, toma conciencia do seu papel, entra en contradicción, non? Entón, ou se convirte nun colonizador puro e nato, como somos de dereitas, ou tense que unir ao colonizado, ou senón, que, digamos, a terceira vía ten que largarse, non? Ten que ser un tránsfuga, que é o que tiene. Eu, despois de conocer o que foi a biografía de Lenin,
esa figura dese tránsfuga, dese colonizador de esquerda que é imposible que se manteña, en realidad é un autorretrato, porque el é o que fai, chega un momento en que entra na traición e ten ser que largar, non? Entonces vaise para Francia, pero hoxe digamos que eso non é. Os técnicos que hai nestes países técnicos, digamos, das metrópolis ou das centrais son xa do outro estilo, non? Eu coñezo xente da Shell que están un mes ali, outro mes Holanda, volta, é xente que se desplaza, non ten ningún contacto xa cos colonizados, é máis, por temor, normalmente eses coches van en lunas oscuras, non? Para que non se sepa que van, entón, realmente, ainda que están intervindo, porque os servicios secretos sí que siguen existindo, e cando hai necesidade de intervir, como hai pouco, por exemplo, en Burkina, pois intervenen, non? Pero non están, o sea, non se ven, pero sí están, non? Entón, eso cambiou sustancialmente. Entón, cando lemos hoxe o libro, este retrato do colonizador, pois claro, o que quizá quedou desfasado, hoxe non está vigente. Caso diferente, pois, é cando digamos, vemos o do colonizado. O colonizado, o retrato colonizado, que é o segundo ensaio, si ten máis vixencia en determinados aspectos, non totalmente, porque digamos que a colonización hoxe mismo, xa os teóricos, os antropólogos, claro, o desaparecer ese régimen colonial non se estudia como tal. Hoxe falase de colonialidades, non? Entón, Porto Rico non é unha colonia, pero sí unha colonia. O Estado español non é unha colonia, pero é prácticamente un protectorado. Acabamos de ver que é un momento en que ten que cambiar a Constitución, e cambia esa Constitución, porque hai que pagar as débedas contraídas, porque é un Estado que debe cargar a expansión. Entón, nese momento, a soberanía do Estado español prácticamente non existe, como non existe na maior parte dos países. E esa, se cara, é outra das diferencias da actualidade con respecto ao tempo en que escreve Ben, non? Que é, digamos, o que é a globalización. Digamos que nestes momentos os centros de decisión, a centralización do poder, da riqueza e do coñecimento a nivel mundial é moi grande. Incluso hai un aspecto importante, é que, por exemplo, cando se nos presenta a Unión Europea como unha especie de proxecto de novo Estado, eso é absolutamente falso. A Unión Europea non é proxecto de ningún Estado. Naceu como unha plataforma para a globalización. De feito, digamos que moitas das competencias que se están nos Estados pues deberían, digamos, centralizarse a nivel europeo, mas non é así. O que pasa é que todas, digamos, esas sendo un proxecto neoliberal, o que se pretende é precisamente privatizar todo iso. Entonces vemos que moitas das competencias que desaparecen son asumidas incluso fora de Europa. É dicir, que moitas destas empresas que son as que toman as decisións ni sequera están radicadas en Europa, pero presionan. De feito, todos estes tratados internacionales o que acaban por demostrar é que nin é un proxecto, digamos, de Estado europeo, nin o vai ser. E iso entra, digamos, despois coas propias contradiccións que ten, digamos, esta centralización do poder, que por outra parte supón, digamos, unha nova división do traballo a nivel mundial, non? É curioso que cando se estaba escribindo este libro,
cando están estes países, digamos, independizándose, para moitos de nós, por exemplo, para min, eu vou facer así como autocrítica, hubo outros libros que, claro, como eran escritos por señores que eran reaccionarios, como Levinsky, que foi realmente o ideólogo, ou realmente que definiu a política internacional do Partido Demócrata Americano, que se escribe naquele libro de La Nueva Era, que nos pasamos, pero hoxe, cando volvemos a ler, porque, digamos, que neste tipo, cando mira eso de repensar, sería reler o que vimos antes, ou ler de novo o que non lemos. Unha das cousas que me chamou a atención é que prácticamente todo isto que vemos hoxe da globalización está escrito nese libro, ¿no? Entón, e ese é un libro dos anos 70. Nos, digamos, nese sentido, a veces que despreciamos determinadas cousas, prácticamente estaban escritas. Da mesma maneira, que ele é autor de outro libro que é sobre a xadrez, no que ele explica toda a política que hai que seguir en Oriente, ¿no? Que explica pues, a guerra de Afganistán e a intervención dos Estados Unidos, como os Estados Unidos deben intervir aí. Hoxe, bueno, pues, todo isto é moito máis coñecido, e el, incluso, en unha entrevista que se lle facía non hai moito, preguntándolle si realmente todo este cataclismo, ¿no? que se desenvolve en todo o Oriente Medio, a guerra de Irak, Afganistán, este, o que é o Oriente Medio, o conflito de Siria, ¿no? Si non foi un erro en aquel momento, digamos, pues, armar os afganos contra a Unión Soviética, e despois o que se desencadenou, porque xa é prácticamente incontrolable o caso de Pakistán como un estado fallado, ¿no? E el responde, dice, bueno, esas son consecuencias, pero hai que valorarlo na súa xusta medida. Se nós non facemos aquilo, a Unión Soviética seguiría existindo, porque iso prácticamente está escrito aí, claro, digamos, hoxe cando volvemos a ler estes libros e reflexionamos sobre eso, e bueno, o teñamos aquí está explicado. Esa foi a política que se seguiu. Mais ainda, cando digamos, durante o mandato de Obama, que se fala da posible intervención, bueno, e antes, con Bush, da posible intervención en Irán, ¿no? El é o que di que se corre certo risco, que aí podemos quedar encallados noutro novo Vietnam. E para intervir, se temos que intervir contra Irán, posiblemente sería necesario un novo 11S. Eso, claro, cando os xornalistas leen, bueno, entonces o 11S, digamos, foi algo preparado desde os Estados Unidos para despois utilizar a intervención en Irak. Claro, esa habilidade está aí. Vai dicir que as cousas moitas veces son máis complexas. Eu o que sí, e isto é unha opinión persoal, cando Memmi, dentro das súas conclusións, despois de facer os seus retratos, el considera que, claro, o colonialismo non é viable. Nese sentido, naquele momento é profético. El di que aquelo se acaba, que os colonizados van a rebelarse porque non é imposible integralos, e todo eso se vai desmoronar. O feito así é. Agora, o que el di que o que xa non é posible é o exterminio, como foi no caso dos indios americanos, non? Porque si necesitas de colonias, necesitas esa man de obra que vai traballar barato, que vai traballar por un salario, senón a 10ª parte os que terían que pagarse a obreros colonizadores, non? E isto sí que hoxe habría que poñer en cuestión,
porque a destrucción, por exemplo, dun estado como Irak, o de Siria, o de Libia, non? Moitas veces preguntámonos, bueno, pero non sería mellor, como decía Aznar, ¿no? Refiriéndose a Gaddafi, nuestro extravagante amigo, ¿no? O como era Saddam Hussein, que era un hombre dos Estados Unidos, manter, que son dictaduras, pero bueno, a la eles, ¿no? Manter esa xente e non intervir. Por que se intervén? Pois posiblemente porque nas valoracións que se fan, igual que eso unha opinión personal, hoxe un Estado, o Estado ten moito poder porque del depende, pues, aí existe unha organización, existe unha educación e existe incluso unha conciencia nacional, mesmo en estados artificiais que foron diseñados polos occidentais cando eso foi descolonizado. Entón, é diferente loitar contra un estado que se considera legítimo, que a xente está disposta a defenderlo, que ten un exército, que ten unha sanidade, a enfrentarse como era antiguamente, pois a tribus. Entonces, é máis fácil, posiblemente, hoxe extraer o petróleo, extraer o gas en sitios no que xa prácticamente non hai nada. Eu coñecín en Libia, bueno, era un deserto, era realmente todo ese temor que había, o que podía fazer Gaddafi, aquilo non era nada, era prácticamente casi máis inmigrantes que libios, pero todos esos problemas desapareceron, creáronse outros, non? Pero o que si é certo é que seguramente é moito máis barato tener o petróleo e o gas como se está facendo agora que como antes. É dicir, que aquela necesidade que se tiña de crear pois unhas burguesías que se fixeran cargo deso xa non se ten. Por outra razón, e é que ao que me refería antes, esa man de obra que antes era necesaria xa non é necesaria, é que no fondo que non somos necesarios nós. Hoxe o home é a materia prima máis barata, e nesa sustitución por máquinas non importa servir. Claro, eso observamos cando se adopta unha política con refugiados como a que estamos vendo. Nesta Europa, pues es magnética e tal, chega o comportamento que se mantén con refugiados é o mismo que se mantiña cos colonizados. E no fondo hai comportamentos incluso nestes países que se consideran modélicos, como foi o caso de Dinamarca, que chega a actuar, ¿no? Pues, cando sacan os benos aos refugiados da mesma maneira que se facía que os nazis cos xudeus a entrada nos campos de concentración, que se les sacaba todo, o sea, salvando as diferencias, prácticamente son e o mesmo. E o estamos vendo, digamos, na diferencia en todo o que está pasando no Mediterráneo. Esa xente non importa. Entón, cando Memi no seu tempo nos explica como se dá ese proceso de colonización, claro, hoxe nos parece que eso queda muy atrás, pero os mecanismos que se utilizaron naquel tempo tiñan un sentido. Por iso, cando el trata moitos temas nese proceso, digamos, de asimilación do colonizado, que nos, digamos, antes cando decía Lois, por que nos sentimos identificados? Porque moitos desos mecanismos os experimentamos nos, e nos, bueno, nos nas últimas generacións, pero eso foi experimentado polos que nos precederon antes, non? Poño un caso que el dá moita importancia neste libro, que é o da escola, o papel que xoga a
a escola no colonizado, o papel da negación da historia, da amnesia cultural, da exterminación de todas as institucións a través das cales se vai renovando unha cultura. Un dos casos que chamaba máis a atención é a utilización do símbolo. Eu en 2005 en Senegal, cerca de a illa, que chaman a illa dos fetiches, visitando unha aldea, encontrei unha escola rural e había unha cabeza de vaca colgada cunha corda e chamou a atención. Entón preguntei que era aquilo, entón dixeron, eso é desembolo. E iso que? Pois iso o neno que non falan francés, pois que se escapa pois se lle coloca esa cabeza de vaca, non? E entón, se ese neno ve a outro que di unha palabra, pois é idioma, o wolof que utilizan ali, pois coloca de outro. Entón, a cabeza vai pasando, digamos, o neno que se equivoca, utiliza esa palabra, pois, ao final do día, pois, o neno que ten a cabeza de vaca, pois, ese castigado. A veces os nenos se rebelaban e entón desaparecía. Entonces, se castigaba a todos. A mí iso extrañoume, non? De feito, eu teño fotografado esa cabeza, non? E incluso intentei, bueno, a ver se hai un neno que quere fotografiarse todos os nenos escaparon, entón non había ningún. Entón era tal o pánico, pero non é ese pánico como se impuxo o francés, sino que é un neno delator, que se está facendo delator desde pequeno, non? Eso, despois eu, así lendo sobre eso, que eso foi o procedimento que se utilizou en Francia para impor o francés en Bretaña, en todos donde existían as linguas propias. Pero lendo a Anselmo de Andrade, que fai unha viaxe a España a principios do século XX, cando está entrando o tren, el, nese libro, describe ese mesmo procedimento que se utiliza en Navarra, non? Entonces conta como os negros que falan en euskaldún, pois se lles coloca, non é xa a cabeza de vaca, sino un anel, non? Entón se lles coloca ese anel e o neno vai pasando a anel a outros. Eu o que non sabía, e iso vino nas memorias de Estraviz, que iso le pasou a él nos anos 50 aquí. Unha boliña de papel. No caso de Estraviz era unha perra chica que pasaba, non? Pero eu falando desto, unha persona contame que non, que eso sigue sendo posterior, que no seminario de Lugo, nos anos 60 aínda se utilizaba o anel, non? Que eu eso ignoraba, non? E eso prácticamente o ignoramos todos. Cando falamos así como se foi destruindo o noso idioma, como foi desaparecendo, que todos os mecanismos existiron e nos moitos os descoñecemos. Entonces a veces nos extrañan, incluso os medos, a vergoña, todo eso ten unha justificación, porque si existiron. Entón, neso, cando o colonizado como dinámicos, que é un ser sin historia, é un ser sin pasado, é un ser que está condenado a amnesia, non? Entón, el non sabe nada da súa propia historia, el non sabe que nos foron, pois, bueno, aquí vamos ao rei García, que aquí hubo unha Galiza sueva, como non sabe, por exemplo, quenes foron os líderes nos seus países, quenes foron os líderes tuaregs, os líderes bereberes, non saben nada, eso non existe, non? Entón, o que si saben, pois que foi Banda de Arco, que foi Cromwell, coñecen a historia do colonizador. E máis, ese colonizador, mentre
veces é, digamos, o represor deses países, é o que ocupa en todas as plazas coas súas estatuas neses países. Se pode ver en Senegal, claramente. E aí sí que hai un papel que se xoga, que este é unha cousa que non abordou Meli, porque realmente non lle chegou el, digamos que cando escreve isto aínda non se dá, que é a figura do colonizado que se convirte en colonizador. Digamos, esa figura que sí, non se coñecemos ben, porque esta a vemos todos os días, é un alienado que xa ele asume o papel, ele xa é máis colonizador que o propio colonizador. Bueno, aquí é fácil buscar os exemplos porque os conhecemos todos. Para mí, o caso paradigmático foi o de Senghor, porque tamén foi un descubrimento, digamos, como colonizado ou, digamos, manipulado. Por exemplo, pensaba que Senghor, claro, era un poeta da negritude, e non é que o pensareu, é que eu vin e encontrei que hai teses doctorales incluso en países como Cuba, en México, en países que saben o que é a colonización, na que se fala, se ensalta a figura de Senghor. Senghor foi o gran traidor, en realidad. Pero é un caso paradigmático porque é un home que é formado polos colonizadores e, digamos, está encaminado a dirigir o país. Entón, el podendo implantar o Wolof como lingua oficial en Senegal, que era falado por 75% da población, cando só un 10% falado francés, que non só é un idioma en Senegal o máis falado, senón que tamén é lingua franca en Mauritania, tamén en Gambia, o sea, que é coñecido por unha gran parte da población. Sin embargo, o idioma que establece é o francés. Ahora ben, el como un poeta sí que participa na codificación das linguas inglesas, pero el sempre aspirou, e o conseguiu finalmente, porque foi premiado pola súa labor, a ser académico da Academia Francesa. Entón, a súa persecución, por exemplo, dos opositores, porque si hai, digamos, en Senegal, como lo digo, que é antítese de Senghor. El, que é un científico además conocedor científico nuclear, digamos que é consciente, ten conciencia da súa identidade nacional, e chega incluso a traducir a teoría da relatividade ou Wolof, que parece ser unha cousa que falle moitas veces o francés, para que traducir eso, pero digamos é unha reivindicación da súa lingua, sobre todo para demostrar que na súa lingua tamén se pode fazer ciencia, que se pode escribir ciencia. Bueno, digamos que ele foi perseguido, ainda que hoxe, digamos, a Universidade da Carle o seu nome, foi perseguido por Senghor. A súa revista, sí, que era unha revista de esquerdas, era prohibida. Claro, para prohibir a publicación desa revista, incluso se utilizaba unha cosa tan cómica como é, porque polas normas gramaticales utilizadas. Pois este home que, xa digo, foi premiado, a mí sempre me recorda a moitos dos seus dirigentes, que encantados están, digamos, de que os pasen a man por lombo, e esa necesidade que ten incluso, xa non, digamos, de aquí continuar este proceso de alienación da población, sino que se de intervir a nivel do Estado, de Cataluña, de Euskadi, sempre teñen unha opinión, non teñen opinión para resolver os problemas de aquí, porque son un desastre, pero sí
para dicir o que deben facer os catalanos o non deben facer. Bueno, a verdade é que estou me estendendo moito porque digamos que o tema deste libro tamén tan suxerente que eu podría estar falando desto o día inteiro, non? Porque os temas que van asociados á publicación de libro, por eso digamos que a mí me parece moi interesante que se traducira ao galego, ainda que eu, sí, teño unha dúbida que, digamos, esa impresión que me causou a mí no seu tempo e que me volva a causar hoxe porque, digamos, teño unha memoria do que nos pensamos. Eu sí que non sei como sería comprendido, como sería visto polas xeracións que non lles pasou a nós, que xa foron educadas en galego. Que entenderían desto? A mí é un deses libros que me parece que deberían ser utilizados non sei para club de lectura, non? Porque hoxe un rapaz que seguiu nesta escolarización actual, que ve aquí, non? O sea, isto parece o conto da unha leyenda, unha conto de alguna pipa, non sei. Eso sí que é unha cousa que sí teño curiosidade, non? Xa digo, case mellor porque non creo que posiblemente moitos que xa o coñecedes pois podedes dar a vosa opinión e me gustaría máis coñecela. Eu só quería facer unhas observacións dende o punto de vista da traducción, non? Porque si me foron plantexadas por algunas persoas que eran as traduccións previas que houve en castellano a portuguesa, incluso xente que eu co original, como algún dos originais en francés. Entón, as discrepancias, digamos, non é por xustificarme, quero explicar por que existen estas discrepancias. Unha traducción sempre unha escolla, non? Pero moitas veces, a hora de eu que sei dos sinónimos, un traductor pode escoller unha cousa e non outra, non? O que sí é certo é que eu son partidario, digamos, do máximo respecto á literalidade do texto, non? Nese sentido, nas linguas romances, porque non é o mesmo traducir o alemán, o ruso, o do inglés, que traducir do italiano, do portugués, do romano, ou do francés, porque sí que hai moitas similitudes e esas se notan. Entón, no caso de Memi é un gran orador, eso notase cando un lei. O seu prólogo do libro é un discurso extraordinario. Entón, unha das cousas que eu creo que sí, que é importante, esa cadencia, ese ritmo que ten, a propia sonoridade, hai que respetar, non? E eso, digamos, que eu quixen mantela, non? Hai unha cousa que sí me observaron, que é, por exemplo, a desaparición de un párrafo que aparece na edición francesa e incluso na edición castellana. Ese parágrafo eu detectei precisamente o comparar, porque eu utilicei varias traduccións castellanas a portuguesa, e digamos que o texto definitivo, o que utiliza Gallimard, é o de 1985. Entón, o autor, nun determinado momento no prólogo do libro, si fai unha corrección. Entón, bueno, fai dúas correccións. Unha, que, digamos, está ben feita, no sentido de que cambia a palabra, cando unha comparación, cando di que, cando as diferencias entre un marsellés e un arxelino, é entre un arxelino e un libanés. E el, nesa corrección, con yemenita, pero porque se dá conta, claro, a guerra de Líbano, porque un dos se dá conta que é moi difícil definir o que é a nacionalidade do Líbano. Entón, eso que no seu momento, cando escribeu, non se deu conta, si o elimina.
Pero hai outra parte na que fai referencia, digamos, a participación dos xudeus nas barricadas na guerra, na batalla de Argel, ao pé dos franceses, dos colonizadores, non? Entón, ese que na primeira edición o incluye, desaparece, non? Claro, porque desaparece, esa é unha corrección del, elimina eso, supoño, por as propias expresións que ten, digamos, da cultividade xudea. Igual, pois isto non era de nada, isto vai no prólogo que o elimina. Entón, aparece na edición do 71, pero no 74 en portugués ese párrafo xa non aparece. En ese momento, cando hai que ter en conta, digamos, o problema está no que digamos que todo tamén acaba aislándose ali os palestinos ao EDP, que é bombardeado. Entón, digamos que el fai esa corrección, entonces, cando a xente detecta, se dice, non, eso é feito por autor, hai un momento. Entón, eu eso suplino, digamos, como a nota de página. Claro, o autor quere que a versión definitiva é esta, pues así está. Ahora ben, hai unha nota de página que eso foi corrixido ele, que eso non era así. Outra cousa son, hai supresóns que aparecen curiosamente na versión portuguesa, hai algún parágrafo que chamou a atención que desaparecera, non? Eso sí que é unha cousa inexplicable, non? Inexplicable porque é un párrafo absolutamente insulso, non? E non tería unha explicación que houvese unha corrección en Portugal. Pero, claro, nos esquecemos, ahora que estamos cos ordenadores e todo eso, como se facían as correccións, non? Entón, curiosamente, esa é a parte final dun capítulo. Entonces, por que desaparece? Pois, a única interpretación, despois de dar voltas, é que esa folla perdeuse. Na traducción, ese último parágrafo, pois, debeuse perder a folla, e o tipo que pasou, pois, pasou, e iso pasa únicamente na traducción portuguesa. Logo, na traducción en castellano, que aí é curioso, porque hai algúns defectos que foron corrixidos, pero é porque, claro, a traducción está moi mal pagada. Bueno, neste caso non, porque digamos que aquí todo o mundo traballa sin pagar nestas cousas, non? Pero, digamos que nas edicións comerciais, pois a velocidade a que se fan as cousas leva a cometer erros, non? Son erros tan estúpidos que non é desconocimento do traductor, porque o traductor si sabe, non? Entón, unha das cousas que chama a atención, poño como exemplo, non? Que na traducción francesa é na luita contra un solo ingrato, non? A traducción española chama a atención porque dice la lucha contra un sol despiadado. O traductor sabe perfectamente que é solei, pero digamos que nesa rapidez confunde sol coa palabra castellana. Dice, nadie loita contra o sol, non? Loitase contra un terreno ingrato que é, digamos, a terra, non? Entón, eso, por exemplo, digamos, eso, claro, foi correxido, non? Bueno, digamos que eso, se o tiven en conta, hai outra serie de cousas que aparecen que son grallas. Por exemplo, hai unha cousa que chama a atención, que en castellano aparecía como falsillas seductores. Que pode ser isto? Eso é unha gralla. Aí, no original, e así vai no galego, é unha extrapolación seductora, non? Eso, por exemplo, na edición portuguesa é correcto, non? E logo, claro, hai cousas que son liberdades que se toma o traductor, que, por exemplo, a mí me parece que non hai visibles. No caso portugués,
claro, como xa pasaron moitos antes da primeira edición do libro, pois este libro que está escrito en presente de indicativo, pois escríbeno todo en pasado. Claro, chega un momento que choca tanto que necesitan por a pé de página unha nota e dice, bueno, vamos, do original vai en presente indicativo, nós pusemos en pasado porque xa pasou moito tempo. Claro, eso tampouco se pode facer, na miña opinión, e entonces eso sí que foi respetado. E logo, claro, é cando, por exemplo, o traductor querese adornar, non? Entón, parecelle que o autor pois hai pouco fin que apenas cousas, non? Entón, por exemplo, un pouco sádico, e o escritor, o traductor pon incluso un pouco sádico, non dixo iso o autor, porque o mete usted. Pero o caso máis curioso, eso no portugués é clarísimo, na edición portuguesa. Hai unha frase que a mí me chamou a atención que di, en fin, pensando así no colonizado, que o colonizado pues, retome o gosto por esas tradicións desdeñadas. Punto e aparte. Eso é o que di, non? Claro, o tradutor portugués es fácil de pouco, non, así non debe quedar. Entón dice que tome gosto por esas tradicións desdeñadas, como dicir, que vire o bico prego, punto. Claro, esa expresión en portugués é dicir que darlle a volta ás cousas, mudar o guión, non? Eso non o puxo o autor, usted pode parecer moi bonito, pero non debe ter iso. Bueno, iso, digamos que no que na edición galega, eso está todo cuidado. Logo hai outra cousa, que supresións porque se considera que o lector non é culto, ou é parvo, ou non entende as cousas. Entón, é certo que el como, non sei, o autor é un home moi culto, entonces, pues, a veces se regodea, pues, mete aí cultismos, como hai unha referencia ao Barbeiro de Sevilla e tal, non? Como eso non se entende ben, a opción tanto no español como no portugués é eliminar a frase inteira. Claro, isto aquí sí que foi respetado o original, o único que fixo foi poñer unhas notas explicando por que eso sería así, as estampas de Pinal, que son estampas, claro, nadie está obligado a saber, sobre todo se non é francés. Hai que explicar que significa estampas de Pinal francés, pero bueno, que é unha alusión, digamos, a cosas aí, porque era unha imprenta que se chamaba así, e entón facía unhas postales, pois, moi naif. E deso, digamos, que todas as cousas que había así na versión galega, digamos, que van con notas a pé de página. Non sei, hai moitos temas que desenvolvería, pero prefiro casi que digamos os... Mellor falar así un pouco agora, sí. Un pouco entre todos, como vedes esta, bueno, os que si os destes algún, pois o mellor tedes así máis posibilidade de intervir, pero dá igual, son moitos temas os que tocou tamén Claudio, incluso eso da xeración, como un rapazo, unha rapaza nova hoxe lería este libro. Sería unha cousa interesante nese sentido, non? A familiaridade que pode haber con esta historia. Eu, desde logo, creo que hai moito aínda co que está ocorrendo neste momento. Outra cousa que este máis oculto, que a cultura neste momento está mediatizada de outra forma, non? Pero todo o carácter psicolóxico do galego da galega é unha cousa moi curiosa e aí, para min, sempre estuvo moi ben retratado porque se parece moito. Incluso ti que estuveche por Burkina Faso ou por Malí ou todo iso, é que ves retratos exatamente iguales como podía ver aquí. Ahora, cambiaba o cacique, por exemplo, xa non é igual. Ahora, por que un galego ou unha galega de entrada, cando queren conseguir algo, o primeiro que pensan é buscar un padriño? Por que? Iso é moi general, penso eu, o mellor equivócome, pero nunca se entra de frente, e ese é un conflito que temos despois para evolucionar un pouco na historia.
non se entra en forma, hai que dar un repaso, e entón eu miro a historia e entendo perfectamente por que ocorre eso neste momento. Os galegos e galegas nunca ganamos. Toda a historia da revolución colectiva nunca ganamos. Fomos sempre víctimas totales. Eu creo que iso transmítese psicolóxicamente dunha xeración a outra, pois senón non te explicas moitas cousas que ocorren neste momento en que, en teoría, pois todo o mundo ten a liberdade grandísima. Bueno, eu digo isto un pouco para iniciar, se se ve así ou outro ve de outra forma, tal que é o máis bonito. O máis bonito é isto. Eu, na posfacio, porque permitime introducir aí unha referencia, porque a mí me parece moi galega ainda que é africana, non? Barney, nese libro que igual conocedes, que se llama o antropólogo inocente, fai referencia a unha etnia africana de Camerún, os camarón, son os dugallos. Esta é unha etnia que sempre, digamos, tivo un complexo de inferioridade moi grande con respecto aos fulanos. Os fulanos son os pel, son os bororos, son os países que ten un nome diferente. Hoxe non son nada, son un pouco así máis torpe. Bueno, no seu tempo, eso, digamos, eran a etnia dominante, non? Entón, os dugallos conta que nunca, o sea, se visten como os fulani e falan o fulani, non utilizan, se ti falas en dugallo, nunca responden, porque, digamos, que consideran que a súa lingua é inferior, non? Entón, eles se consideran inferiores, entón, sempre responden en fulani, non? Claro, eso aquí é unha cousa diaria, non? Pois muitas veces, e, bueno, tal fala, se son os centros, bueno, que se vamos a atender eso, somos máis africanos que outra cousa, non? Temos todos eses complexos de inferioridade que aínda hoxe os vemos. É máis, cando ti é unha cosa que faz, cando vas aprendendo unhas palabras e tal, pois intentas utilizalas, falas, todos quedanse sorprendidos, empezan a rirse, a mirar uns con outros, porque non entendo un puntanco e estou de falar no seu idioma, que, bueno, é un idioma que despreza, non? Entón, esa é unha das cousas, e hai unha cousa que non dixen, pero, bueno, non me permitir decir, claro, cando se falan das diferencias, o problema, moitas veces, hai un problema, digamos, pedagóxico, non? Un país como Galiza non é Estado español que é nacional, pero onde a xente non se recoñece, digamos, a súa identidade nacional, non? Claro, non podes comparar eso, inmediatamente eu penso que nesta xente nova, pois, co que é, digamos, a situación do colonizado nesta época. Claro, o que hai que explicar, que dicir que neste estado que si busca integración, porque no caso do colonizado de Meni, o colonizado quere se integrar, o colonizado quere ser como o colonizador. O problema é que o colonizador non o quere, non o acepta, o rechaza, acaba rebelándose. O que pasa é, entonces, na situación esa non, digamos, non é comparable coa nosa, porque nun estado cando xa empeza a darse esa integración, o problema é que o individuo si ten dereitos individuais, o que non se admite son os dereitos como colectividade, non? Entonces, non existe, efecto, a Sabater, pues, que era aquel artigo dos malditos pueblos, non? Aquí non hai máis que a nación española, entón, todos o resto son como degeneracións da españolidade, non? O galego é unha degeneración, un dialecto do español. E nós, digamos, ese regionalismo que é, como, digamos, unha degeneración por non estar no centro da españolidade, non? Bueno, hai alguna pregunta, algún comentario ou alguna idea que rompa outras? María Xosé, tedes aquí club de lectura? Non, porque sería interesante.
un grupo de xente ler este libro e debatirlo. A propósito de reedicións, eu non sei se sería aos poucos, era un dos que compraba o shop, creo que tiña unha periodicidade mensal, que afortunadamente foi un kiosco que eu vendía aquí na rúa. E moito disfrutaba cos artiquiños satíricos que viña na segunda páxina, unha cousa así, a propósito da normativa lingüística oficial. O xogo, non sei se sería fins dos 80, primeiros 90, xa que pasado. E non se che pasou pola cabeza, sei que tienes autores, daqueles artigos, non se che pasou pola cabeza compilalos, xuntalos, facer unha especie... Sí, bueno, hai unha xente aí que quere... un fleto satírico, que quere facer unha edición facímil disso, non? O que non era posible era manter a edición facíase, pois eso, entre focatos, non? E que un momento que era prácticamente, pois, viable, non? Home, falouse de... digamos, unha das persoas fundamentais xa non vive tampouco, non? Xa morreu, entón hoxe non... o sea, pensouse incluso en que chegou a facer como unha especie de xornal de intervención. Entón, por exemplo, nas épocas electorais ou cando se dan conflitos como actual, non? Digamos, esta é unha época que en realidad se presta perfectamente para... Era Pepe Carreiro outro, non? Pepe Carreiro, Picho Suárez, que morreu despois, éramos os tres, despois había moitos colaboradores. Os mellores colaboradores eran todos hispanoamericanos, o sea, en dibuixo, digamos, gracias a unha colaboración que había con Cuba, pues había dibuixantes rusos, había dibuixantes de todo o mundo, ¿no? Incluso se fixe un número monográfico que se chama Sos Racismo, non sei se o chegaches a conocer, pero bueno, a verdad que o quebrar a nosa terra, que foi que me editou, pues bueno, todo eso debeuse perder. E esa é unha edición de dibuixantes do mundo inteiro, hai prácticamente de todos os países, sobre o racismo. Despois, bueno, hubo colaboracións de todos os que había, digamos, o que iban escritos. Pero bueno, eso desapareceu con moitas cousas. Eso é quizá o problema máis grave. Tiña a colección completa, casi completa, unha mudanza, pero os disponibilidades, os originais. Eu sí, eu teño empernado. Si, non? A agrupación cultural, publicou un folleto con aqueles artiguiños, que son eran auténticas bombas intelectuais e humorísticas. Claro, eu, claro, en ese sentido diría que pena que se aparece a nosa terra, non? E que unha cabeceira histórica, pois que non se saiba en máis de que está, pois que se dá o da constructor ese que ao final, non? Entón, hoxe, pois, eu creo que temos os menos medios que hai anos, non? E estamos, digamos, e temos en contra un aparato mediático moi potente, non? Eso é, digamos, home, case valoroso, non? Que a cousa se manteña como se mantén sin ter, digamos, medios, un aparato mediático detrás, porque en Cataluña hai. Entón, pero claro, eso, como se fai eso, non? Hubo intentos e tal, pero é difícil, non? Por outra parte, digamos que a prensa escrita, se non chega a ser por a mediación do goberno, pues prácticamente está toda fechada, non? O caso do país clarísimo, o caso da Galicia, non? E outros, non? Para teñer as televisións. É o de hoxe, xa, é distinto.
Pola hora, se vos, bueno, se tedes alguna pregunta, por suposto, pero se non pola hora, non caen en saco roto, podemos pensar ese clube de lectura, e tamén podemos ter unha conversa con Claudio, se poden ir mirando, tal como vos comentei antes, dentro de 2 semanas, de 15 días, teremos a última palestra deste ciclo, porque os xoves da semana que ven estades todos convidados ao Teatro Rosalía, facemos un memorial de Antoxeiro e volvemos un pouco os clásicos, un xileumo por aí, por decir así, pero é verdade, con textos de Dieste, de Castelao e de Seoane, entrada gratuita, sobre toda a tarde, no Teatro Rosalía. A vos, os xoves que vemos, xoves 16, a vos moitísimas grazas e quedamos aí para outros días para ir falando varias cousas. Vale.